non ten nada que ver cas macrogranxas e cos animales confinados, só alimentados con pienso importado e pouco máis. Os animales están as xatos están cas vacas desde que nacen, mamando hasta os 7 meses, van pastando eles cando lle vai facendo falta, teñen os comedeiros por aí de selectivos que só entran os pequenos, que lle aporta un pouco de cereal tamén, están sempre en liberdade e as condicións de benestar de todo iso tamén xa se poden ver. Son animales que non collen os kilos que collen outro tipo de raza máis industriais, pero van ao seu ritmo, pero a calidade da carne tamén é moi diferenciada. Afortunadamente estamos dando conta do potencial que teñen as razas estas, que hasta ahora tuveron así un pouco maltratadas, non? Nese sentido. E agora parece que empeza a haber aí un pouco que empezan a estar de moda, por motivos